One foot in front of the other. One foot in front of the other. Hoxe en Padexando pasaremos un bo rato con Teresa Portela. Estaremos con Ana Penas, unha das nosas padexeiras históricas. Disfrutaremos coa Copa de España de Slalom celebrado en Mondariz Balneario. Viaxamos a Monforte de Lemos ao Clube de Piragüismo e Montañismo Quixós. David Mascato someterase ao noso test. Con 9 anos, na miña cabeza non sabía nin que eran os Xogos Olímpicos. Eu pensaba en pasalo ben, disfrutar, e penso que é o pensamento de calquera neno desa idade. Eu iba ali a pasalo ben e xa que estaba adestraba, non? Empecé indo a competicións de alevíns e tampouco era que a miña primeira regata creo que había quedado séptima ou así, pero para mí era un gran posto e pouquiño a pouco empecé a subir no podio de infantil e demais, e eso fixo que me chamaran para entrar no Centro de Tecnificación de Pontevedra. Entonces, con 14 anos, empecé o feito de que me chamaran e verme con posibilidades de poder estar no centro, para min foi algo importante. Significaba poder dedicarlle máis tempo e compaxinar tanto os estudios como o deporte, e aí foi como o primeiro clic, non? Que podía dedicarme un poquinho máis de maneira máis seria no piragüismo. Pois a verdade é que entrar no centro, ao principio, evidentemente, algo que che fai moita ilusión, porque non todo o mundo ten ao alcance esa posibilidade. Eso significaba que eu estaba entre as dúas mellores de Galicia e que me daban esa posibilidade. Penso que fixo que de alguna maneira madurara. Aldán é un pobo onde simplemente había actividades extraescolares e aparte había fútbol e había piragüismo. Entonces, si quería practicar calqueira outro deporte, tiñame que desplazar ata Cangas. Entonces, de alguna maneira, o ter o colexio ao lado do clube era un torno que eu conocía e o que me resultaba máis común ver as piraguas, foi algo que sí que me levou a eso. Hai moitos momentos bonitos, pero eu penso que quedaríame co ano 2015, cando, despois de ser mamá, volvín outra vez a retomar os adestramentos e conseguín ir ao Mundial e conseguín nese Campeonato do Mundo a medalla de bronce e a clasificación para os Xogos de Río. Eu penso que quedaríame con ese momento. En Londres competí no K1 200 metros e quedei en cuarta posición, pero penso que non é que non gañara a medalla, sino que penso que a perdín, porque tuve unha mala salida e o que fixo que perdera, non sei, 200, 300 milésimas, que era o que significaba que podía conseguir unha medalla. Pois segredo non hai máis que traballar. O traballo diario, non só dar paladas e estar no gimnasio e demais, sino descansar e intentar dar o mellor de min e sobre todo eso, o sacrificio e o traballo diario. A cabeza é importante, porque hai días que
que mereceme a pena todo este adestramento, todo este cansancio, todo, e sobre todo cando ves que te esforzas e que a mellor pois non salen os tempos que ti te plantexas e que queres, non? Pero despois, xa digo, a veces olvídanse cando veñen os días bons e cando saboreas ese momento. Neste ano, pois, tanto o Campeonato de Europa como o Campeonato do Mundo serían os meus obxectivos e despois dai xa se verá. Cóstame verme sin o piragüismo, pero sí que sou consciente que a miña carreira deportiva xa está máis preto do final que evidentemente do principio. O meu futuro axeno ao piragüismo, pois vesome como fisioterapeuta na miña clínica, pero por outro lado sí que é verdade que é un cambio moi grande. Toda a miña vida que eu recorde é levantarme, coller a mochila, ir a adestrar, todo relacionado pois, co mundo de adestrar, do piragüismo da piragua. Eu penso que sí que hai relevo. Hai moita tradición en Galicia, hai moitas licencias e eu penso que sí, que hai rapazas que están con ganas, que están adestrando moi ben e que están tendo bons resultados e eu penso que sí. Foi un deporte no que empecéi simplemente por disfrutar, por pasalo ben. Nese longo camiño pois hai de todo. Hai sonrisas, hai lágrimas, hai decepcións, hai alegrías e realmente é toda a miña vida. O sea, dedicada a este deporte, realmente que non entendo a miña vida sin o piragüismo. Son Ana Penas e isto é Padexando. Empecé con 13 anos, remei, porque además empecé en xullo, por aí, en setembro terminaba a tempada, con tal remei dúas regatas nada máis ese ano, e despois xa o ano seguinte xa empezamos con campeonatos galegos, xa empezou a cousa como máis en serio, pero como eu ia con outra mentalidade, pois non se me hizo costa arriba, non ia con ningunha meta en concreto, nin de gañar, nin de nada. Eu ali estaba para divertirme, para ter o meu grupo de amigos, pasalo ben, e pouco a pouco foi non sei, vinme de repente no equipo nacional, non sei como. Participei a primeira vez na Barcelona 92, que era a primeira olimpiada onde participábamos mulleres en piragüismo. Hasta ali non había habido mulleres neste deporte, co cal quedou aberta aí a porta para todas as que viñeron despois. Ademais, unha olimpiada no teu país, bueno, xa ves a repercusión que tivo, as mellores olimpiadas con diferencia das organizadas, polo menos que eu vivín, e nada, fantástico, ventaniños que tiña, que lo era todo que parecía unha aldeaniña nunha grande cidade. Yo pienso personalmente que me conformaría más con un quinto puesto. Estamos más mentalizadas para un quinto puesto y el sexto nos queda un poco tal, pero bueno, viendo cómo fue la regata de rápida y que las diferencias fueron mínimas, pues tampoco estamos descontentos. Atlanta foi unha olimpiada que foi unha pasada. Foi unha pasada por dúas cousas. En primer lugar, porque tivemos unha salida falsa, unha salida nula. Eso, cando estás aí na liña de salida, estás moi concentrado, moi aí cos 5 sentidos postos na primeira palada. De repente, cando deron a salida, os cacharros que soportaban a proa da piragua non baixaron. Volvimos outra vez a colocarnos, a intentar relaxarnos outra vez, porque eso ponte moi nervioso. E despois, pois, nada, a regata saliu maravillosamente, remamos moi ben, moi soltas, moi confiadas. A chegada foi do segundo posto ao sexto, que foi o noso, todas en nada. Pois non sei que pasou. Eu non quero botarlle a culpa a ninguén porque somos 4 no K4 e a responsabilidade é das 4, non? Pero bueno, aí pasou algo e non saiu como tiña que sair. De feito, estábamos os últimos 100 metros competindo e eu me daba a sensación de que está a pasar aquí? Isto que está a pasar? Porque descontrolouse o barco, empezamos a movernos para todos lados, perdimos a palada, nunha olimpiada. Que eso non podía pasar, eso nunha regata, un entrenamento. Entón, pois, o resultado foi o que foi. Sorprendida de non haber quedado última, a verdade.
eu son consciente que non todo o mundo chega a unha Olimpiada, non é un orgullo alcanzar esa meta, pero a nivel persoa non ten por que supoñer nada, o sea, ti eres unha deportista igual, tes que entrenar todos os días igual, tes que dar o callo, sufrir, da igual que sea, polo menos eu vexo así, que sea unha Olimpiada, que sea un campeonato do mundo, que sea un campeonato de Europa, o que ten máis repercusión de cara a fora que o que está competindo, porque para mí tan importante unha cousa como a outra, e máis, casi poñíame máis nerviosa na regata do pobo, porque claro, tiña todas as olladas aí a mirar, e aquí non podo quedar mal de ninguna mañana. Tiña pensado deixalo ao finar a Olimpiada de Sydney, en vista dos resultados seguín un ano máis, pero xa tiña moi claro que non ia seguir. Non o deixei porque non me atopara ben físicamente, deixei-no porque xa quería vivir outras cousas. Levaba moitos anos no equipo nacional, para min, que hai xente que leva moitos anos máis, pero eu sabía que esa etapa quería deixala aí e ser nai. Home, parece que xente hai, que faltan como sempre axudas, pero iso non é nada novo. Entón, se houbera máis axudas, coa canteira que ven, eu creo que tiñamos outro David Cal por aí, ou outra Teresa Portela, segurísimo. Estamos en Mondariz Balneario, o municipio pontevedrés, que na fin de semana do 17 e 18 de marzo exerceu de escenario da segunda Copa de España de Slalom Olímpico deste ano do 2018, unha competición na que estiveron presentes os mellores especialistas a nivel estatal desta espectacular modalidade. En total foron 240 os padexeiros inscritos na cita organizada polo Club TEA Mondariz, a Federación Galega de Piragüismo e o Concello que exerceu de anfitrión. Os participantes pertencían a 15 clubes de todo o estado e a 6 equipos portugueses, invitados polos promotores deste evento. A importancia da proba radicaba sobre todo en que serviu os técnicos da federación para confeccionar as distintas seleccións que representarán a España nas competicións internacionais desta temporada. Polo tanto, había moito en xogo nas augas do río Tea. E comezamos a repasar o máis destacado que nos ofreceu esta Copa de España. Coa categoría C2 senior masculina, en acción temos os gañadores Jon Beñat e Lucas Ives do Atlético San Sebastián. Varios problemas que tiveron nesta porta impuxéronse por diante de Pedro Sánchez e Adrián Ruiz do Calasparra e dos tamén representantes do Atlético San Sebastián, Aitor Garmendia e Josu Fuentes. No C2 xuvenil masculino, a vitoria quedou na casa co dúo formado por Aarón Carballo e Kevin Manuel Álvarez do TEA Mondariz. No K1 senior muller, Marta Martínez do Cádiz superou a Laia Sorribes do Nautic Segre. Aquí temos a Sorribes, unha das grandes promesas do slalom olímpico español, en plena batalla coas augas. O podio nesta categoría completouno Irati Goicoechea do Atlético San Sebastián. Unha proba realmente complicada polas condicións do río. Fíxense o caudal que presentaba o TEA, máis que notable despois das intensas chuvias dos últimos meses. Que mellor se soubo adaptar a esta situación no K1 xuvenil feminino foi unha das grandes vencedoras desta Copa de España, a galega Ainhoa Lameiro do piragüismo Penedo de Tui. Acadou o primeiro dos seus 2 ouros. Co segundo posto fíxose Seu Jacobí do Cadí e terceira rematou outra galega, Lorena Costa, padexeira do piragüismo de Umbría. Imaxes de máximas exixencias que se puderon captar en Mondariz Balneario. Seguimos co kayak feminino, neste caso cadete, co primeiro posto de Xanete Xarri do San Sebastián. As outras dúas posicións de podio serían para esta dorsal número 67, Aida Subarroca do Segre, e por debaixo dela finalizaría Lore Sola do San Sebastián.
Unha das categorías máis agardadas era o C1 senior masculino. O galego Luis Fernández buscaba o triunfo, pero impediulle o competidor que temos en imaxes, Daniel Marzo, do Capitán Nemo. Tanto na semifinal como na final, Fernández, do Deportivo Miño, ocupou a segunda praza. O especialista de Salceda de Caselas demostrou que unha das figuras a nivel estatal desta modalidade e dobregou a todo un referente, a Ander Elosegui. O do Santiago Tarrac tivo que conformarse coa terceira praza, dúas veces cuarto clasificado nos Xogos Olímpicos. O vasco deixou patente a súa calidade. Altísimo nivel do que se puido gozar no Río Tea, e a Armada Galega sumou dúas medallas máis no C1 xuvenil masculino. O gañador, o vasco Pau Echaniz, do Cadí, estivo escoltado no podio por Miguel Ángel Lorenzo, do Penedo de Tui, e por outra promesa do noso piragüismo, como é Aarón Carballo, do Tea de Mondariz. Prata e bronce para os xuvenis galegos. E outros dos metais chegarían no C1 cadete masculino. Borja González, do Penedo de Tui, asinou as dúas baixadas máis completas e colgouse ouro. Segundo terminou o vasco Oller Rodríguez, do Santiago Tarrac, que impediu o dobrete do Penedo, porque o conxunto tudense tamén colocou a un dos seus na terceira praza, a Daniel Pérez, que no próximo verán disputará o Mundial. Chegamos ao Ecuador desta Copa de España e comezamos o segundo bloque de categorías co C1 senior feminino. Venceu unha das padexeiras máis laureadas no slalom olímpico español, Nuria Villarrubla, do Cadí. A medallista de bronce no Mundial do 2015 non cometeu ningún erro e bateu a Iraiti Goicoechea, do San Sebastián, mentres que a terceira posición alcanzou unha Clara Olazábal, do Santiago Tarrac. Chamada a loitar coas mellores dentro de pouco na categoría raíña está Ainhoa Lameiro. A do Penedo redondeou a súa actuación cun segundo ouro, nesta ocasión no C1 xuvenil feminino. A de Salceda de Caselas impúxose por diante de Carla Carrillo e María Barroso, as dúas do Cadí. A última proba feminina que nos resta é a da canoa individual cadete. Houbo triunfo vasco por medio de Xane Cexarri. A do San Sebastián resultou inalcanzable para Clara González, do Calasparra murciano, e para Lore Sola, tamén do San Sebastián. Vamos agora a ver acción aos veteranos, os que o mellor foi un galego, Emilio Rodríguez, do Deportivo Miño, que subiu o máis alto do podio no CAU masculino. O dos Teixugos, que encabezou a clasificación superando a Raúl Barba do San Sebastián e a Juan Segundo do Calasparra. Continuamos co kayak individual e todas as olladas estaban postas no senior, categoría na que Joan Crespo se anotou o triunfo. Exhibiuse na semifinal e na final. Aquí temos o do Santiago Tarrac nalgunha das súas manobras máis espectaculares. Actuación impoluta nas dúas quendas que lle otorgou o triunfo, con Unai Navascues do San Sebastián en segunda posición, e cun galego na terceira praza. O bronce que ia ser para Manuel Ochoa, do Deportivo Miño. Sensacional a habilidade do padexeiro da formación tomiñesa. No CAU xuvenil masculino, victoria de Pau Echani, do Cadí. En segundo posto non o deixou escapar o galego Jorge Quintáns. O do Dumbría remontou na final a Ferran Romero, do Cadí, que concluiu terceiro. Só nos queda unha proba e foi unha das máis emocionantes. Oller Rodríguez, do Santiago Tarrac, impediu por unha diferencia mínima que este padexeiro, o local Mario Otero, do Tea Mondariz, se fixera coa medalla de ouro. O bronce obtivo Rodrigo Gentile, do San Sebastián, por diante do dúo do Penedo de Tui, Iago Varela e Daniel Pérez, cuarto e quinto respectivamente. Deste xeito remataba a actividade nas augas do Río Tea. Chegaba o momento de consultar os resultados e entregar os premios. Se a nivel individual os galegos acumularon unha destacada colleita de 13 medallas, por equipos a clasificación final deixou un feito histórico para o noso slalom olímpico. O Penedo de Tui conseguiu a terceira posición na xeral, sumou 977 puntos, unha cifra que tan só superou o San Sebastián con 1395 e o Cadí con 1205. Una vez ya hemos entrado, pues ya en la final intentamos apretar un poco más, buscar el tiempo en sitios y bueno, y salió una buena bajada, nos adaptamos bien a los cambios de nivel que ha habido entre ayer y hoy
Pues creo que es una competición que sirve de preparatoria, como todas las competiciones que hacemos en ámbito nacional, que nos sirven de preparatorio y de puesta a punto para las competiciones más importantes. Y bueno, disfrutar de un entorno natural que también está bien. Es una zona muy agradable y donde es muy cómodo remar porque se dispone de una buena zona, es muy accesible para nosotros con todo el material, las furgonetas y todo, y la verdad es que muy bien. É unhas probas que a xente non coñece ou non recoñece facilmente, non temos a oportunidade de velas cada fin de semana e vale moitísimo a pena ter esta oportunidade de facelas aquí en Galicia. Foi un éxito organizativo, a xente vaixe contenta polo que dixeron e nós quedamos satisfeitos do traballo e a ver se organizamos por quinta vez o ano que ven outra máis. Mais que un adeus, isto é un ata pronto. No 2019, Mondariz Balneario aspira de novo a convertir o Río Tea nunha das sedes da apaixoante Copa de España de Slalom Olímpico. Tomates verdes fritos. Coldplay. Viva la vida. Friends. Uy, tortilla de patatas. Braveheart. Fútbol. No, espera, no. No, de fútbol. Remo. Pontevedra. Azul. Cine. O río é espectacular, xa o visteis, que cando ten auga é un río que está moi ben. E despois, calquera que queda ir a comenzar nesta disciplina vai ter todo o apoio que podamos darlo desde o club. En Augas Bravas eu creo que a adrenalina, por moitas presas que baixes, moitas cascadas que saltes ou moitas olas que pases, cada ola é nova, non se pode comparar. Un río cambia en uns minutos. Hola, son Noa Díaz, estou no Club de Montaña e Piragüismo Quixós e isto é Padexame. Comecei cos 4 anos, nunha piragua pequeniña, ensinoume o meu pai, Santiago. Dentro de uns anos quero ir ao campeonato olímpico. Esta é unha piragua que é unha de rodeo que faise acrobacias na auga. Pódese hacer volteretas no aire, esas cousas. Esta piragua é un cric que normalmente é para baixar as presas. Esta é a miña piragua de slalom, que normalmente é para as competicións na que a auga é lisa, é a miña piragua preferida. Estas dúas piraguas son as dúas de descenso, pero esta vai sentado e esta vaise de rodillas para ir por augas bravas. A miña disciplina é o que ven sendo o descenso de augas bravas en RR, que se chama. Hai como dúas modalidades, a clásica, que suelen ser entre en torno 4,5 km, 5 e pouco, bueno, non tengo unha medida exacta, pero sobre eso, e depois a modalidade de sprint. Entonces, o traballo na auga, pois, intento complementalo con traballo de ximnasio, non? Para traballar potenciación muscular, forza explosiva.
Como clube, fomos o ano pasado, no 2017, subcampeóns da Liga Nacional de Descenso de Augas Bravas, e como individual, pois destacar os 3 rapaces que competiron en campeonatos do mundo ca selección española de descenso. Bueno, moi gratificante para el o ano anterior había participado nunha Copa do Mundo, este ano pasado participou no Campeonato do Mundo Sub-23 e no Campeonato do Mundo Absoluto. Está aí e creemos que é un deportista de futuro. En principio non iba a participar porque, bueno, os gastos tiñaos que costear el, porque o noso presuposto é moi pequeno. Ben, saleu na prensa, un dos directivos desa marca de Pinosport leu o periódico e ofreceuse a correr cos gastos que tiña. Na modalidade de slalom, espectacular. A progresión nestes 3-4 últimos anos foi moi grande. De feito, no CGTD creo que son 8 deportistas de slalom que están. En descenso, nós somos uns dos referentes xunto co Club Fluvial do Barco. En slalom hai moita canteira, de feito a liga de promoción está funcionando moi ben, tanto en slalom como en descenso estean aí e as 2 modalidades teñan rapaces. Creemos que estar aí nos 3-4 primeiros postos, esperemos que estemos polo menos no 3º posto, sería un logro moi grande porque somos un club moi pequeno.